Moi boa tarde, gracias ás señoras deputadas e deputados por acudir á comisión ordinaria do día 15 de febreiro do 2018. Estamos presentes todos os membros da comisión, por lo tanto, procede escomenzar esta comisión. O punto número 1 é a ata anterior, correspondente ao 15 de febreiro de 2018. Se non advertiron ningún erro ou alguna cosa que houbera podido e tal, non. Pois sometemos a votación, entendo que se non hai nada en contra, apróbase por unanimidade. Moi ben, moitas grazas. Pasamos ao punto número 2, moción de democracia orensana relativa á adquisición do complexo deportivo Bamio por parte da Deputación Provincial de Ourense. Ten a palabra o señor deputado de democracia orensana, aínda que obra en poder de todos nós o texto da moción. Non obstante, señor deputado, ten vostede a palabra. Gracias, presidente. Boas tardes a todos. Efectivamente, vou dar por suposto que leeron a moción. Estimamos que esta moción levámola xa ao Concello de Ourense, porque é onde pensábamos en primeira instancia que podría ser a institución máis interesante en adquirir este complexo deportivo, pero, bueno, visto que no Concello pois non se decidiron, non están moi pola labor, van dando largas e claro, xa é inminente pois a resolución do proceso concursal, entonces vamos a propoñer que o compra a Diputación, non? Entonces, bueno, o texto da proposta di que a la mayor celeridad la Diputación de Ourense adopte los acuerdos administrativos necesarios con el fin de adquirir la plena propiedad del complejo deportivo Bamio por un precio que non sea superior a los 700.000 euros. As características do complexo e as circunstancias concretas en que tería lugar esa adquisición están no texto da moción. E nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Os demais grupos, se teñen algo que... Pois, por parte do noso grupo, entendo que existen argumentos políticos que xustifican sobradamente o voto en contra da moción que vostedes presentan. Non vamos a entrar a valorar, porque sería para nós, ademais, é complexo, determinadas circunstancias que concurren que levarían, ademais deso, pois a que presentan dúbidas. Tamén quero dicir, isto é o mellor máis a miña visión, como levo manifestado sempre, o meu máximo respeto por as institucións. Entendo neste caso que por o que puden ler no texto da moción aparece que o Concello de Ourense, según manifestan vostedes, o alcalde fixo referencia a pedir unha serie de informes e me parece axeitado. Entón, por lo tanto, tamén teño que decir que serían preceptivos esos informes, como non pode ser de outro xeito, o que supón adquirir un ben desas características. Para min entendería que, desde o meu punto de vista, sería unha inxerencia en outra institución. E, como digo, eu procuro ser tremendamente respetuoso con outras institucións neste eido, que en principio non se manifestaron. Xa digo, hai razóns políticas e, ademais desas, pois estas poderían ser outras tamén que xustificarían a postura. Nada máis e moitas gracias. Sencillamente, bueno, chegado o caso, a institución provincial podería falar co Concello e preguntarlle si tiña pensado decidirse pola compra ou non, pero, bueno, en todo caso, lóxicamente, respecto á decisión do seu grupo. Moitas gracias. Se non hai ninguna intervención máis, sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pois moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a moción do Grupo Popular de apoio ao manifesto en defensa do Centro Galego de Bos Aires. Tamén, como no caso anterior, o texto da moción obra en todos os teñen vostedes, tiveron acceso e foilles entregado, copia do texto, e tamén no que se incluye, ademais do manifesto que fai referencia á moción, igualmente as propostas de acordo. Pola miña parte, entendemos que é de xustiza defender o Centro Galego e o que representa
e ademais por formar parte do patrimonio material, cultural e inmaterial de Galicia, ademais de haber prestado un gran servicio á comunidade galega no ámbito asistencial, social, laboral e en outros. O Centro Galego foi construído co esforzo de centos de miles de galegos e galegas e que, de algún xeito, representa tamén a toda a comunidade da diáspora. O manifesto ten sido asignado por entidades culturais, académicas, universitarias e tamén por persoeiros da cultura e, como non, por moitos e moitas galegas e galegos da cá e da colá. Entendo por a nosa parte que está xustificado ese apoio incondicional ao Centro Galego de Bosaires para que siga formando parte de o que somos, o que fomos e o que seguiremos sendo. E, por lo tanto, pois aí aparecen a propostas de acordo que serían, o acordo sería a Deputación Provincial de Ourense expresa o seu apoio ao manifesto pola defensa de porvir do Centro Galego de Bosaires. 2. Dar conta do acordo adoptado pola Corporación Provincial á Xunta de Galicia, ao Parlamento Galego e ao Ministerio de Asuntos Exteriores español. Por a miña parte, nada máis, teñen a palabra os señores deputados por si queren manifestar o que crean conveniente. Se non queren fazer uso da palabra, pois sometémolo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois moitas gracias. Dictaminado favorablemente que o grupo do Grupo Popular, o voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos demais grupos representantes na comisión. Pasamos ao turno de mocións de urxencia. Non hai, señor secretario? Non? E pasamos entonces ao punto quinto, que son ruegos e preguntas. Teñen a palabra os señores deputados por si desexan formular algunha pregunta. Pois, se é así, pois agradecerlles a súa presencia e hasta a próxima. Vémonos, en todo caso, o próximo venres no pleno. Nada máis e moitas gracias.